Estamos nos restos máis antigos que documentamos no interior da Ermida de San Lorenzo. Esta é unha tumba que está excavada directamente na arxila, no barro, no sustrato rochoso. Está cinguida por unha serie de collos de cuarcita e a base está formada por lousas de pizarra. Ten como característica estas dúas pedras que teño aquí a carón das orellas. De feito, é un tipo de tumba que se chama tumba de orelleiras, que é moi típica do norte da Península Ibérica entre os séculos 10-12 después de Cristo, ¿no? Esta característica ten que ver co ritual da resurrección, cando morto pues, erguía, pues, tiña que ir endereitado cara ao altar. No interior atopamos osos esmiuzados, parte do que pode ser a tibia do individuo e quisoterrado, algúns carbóns que nos van permitir datar por carbono 14 a época do uso desta tumba, e apareceron dúas pequeniñas doas de colar de pasta vítrea, o cal podría ser un indicio, se temos en conta un pouco as modas, a vestimenta da época, que aquí estaba soterrado, pois pues era unha muller. Esta tumba terá uns 1000 anos de antigüidade e nos remite a un primeiro espazo relixioso, a unha primeira ermida ou eremitorio, que despois foi medrando cara a un edificio relixioso moito máis grande. Esta tumba quedou agochada pois, por reformas posteriores do século XVII e do século XIX. Non? Mira que uso un cabezón e encaixame perfectamente a cabeza aquí entre as orellas da caixa. E de longitude, perfecto, un 83, o peor un pouco ancho.